Son María Luisa Ríos Ríos, nacín en Vila de Cruces e desde hai 50 anos son cidadá de Santiago e son a fundadora de Lencería Luisa no barrio de San Pedro desde hai 43 anos. A xente no barrio de San Pedro creo que me describe como unha persona cercana, que poden confiar en min, que temos moita conversación e disfrutamos moito, tanto as persoas que pasan por aquí como eu con elas. Compostela para min significa todo. Aquí construín a miña vida profesional e familiar. En Compostela conocín ao meu marido, tuve a miña filla e agora disfruto do meu neto, que se chama Pedro como o barrio de San Pedro. Os meus inicios foron moi precarios, con moi poucos recursos, ningunha experiencia, pero con moita ilusión. Este recoñecemento para min foi unha emoción moi difícil de explicar. Débollo a todas as persoas que me apoiaron, tanto a miña familia como os meus amigos e a xente que pasou por esta tenda. Deixou unha pegada en min impresionante. Para min todas as mulleres traballadoras e implicadas no seu traballo son referentes e por encima se teñen unha familia que quitan adiante, máis. Despois eu teño un referente particular meu que é a Madre Teresa de Calcuta, pola súa entrega a cambio de nada. Eu ás mulleres do futuro diríalle que se comprometan, que disfruten do seu traballo, pídolle sobre todo que disfruten do seu traballo, porque así nunca van a traballar, van a disfrutar.